Velaquí está ese vertedoiro, estamos con Óscar, tamén con Luís, da Asociación de Veciños Oval de Culleredo. Pero se vos teñen aparecido máis aquí. Así é, apareceronos na zona de Rumbo, agora menos mal que xa os quitamos esa zona, e agora apareceu este novo vertedoiro aquí. Entonces, é a maneira a ver si o valle facémolo de tal maneira que non sea un vertedoiro, que sea un valle limpio de... San, limpo, habitable. Todo isto é importante tamén dicilo, Luís, Óscar, porque eu creo que a 1 kilómetro hai un punto limpo. Si, a 1 kilómetro ou menos aínda. É un vertido que está a 500 metros do punto limpio, que é unha vergüenza que o tiren fora, estando o punto limpio aberto o fin de semana e toda a semana aberto o punto Estamos limpio. aquí debaixo das 6, na parroquia de Ledoño. Como se subsanou das outras veces? Pois falamos co Ayuntamento, o Ayuntamento falou co Concello das Mariñas, entonces unha colaboración entre o Consorcio, o Ayuntamento e a Asociación, pois poidemos sacar toda esa basura que tiñemos nesos puntos. Quitaron os contenedores e quitaron as señales. Agora é importante porque entre os elementos, tamén os investigadores, as autoridades competentes na materia, cando atopan un vertedoiro desta natureza e deste tipo, primeiro que buscan é se hai algo, algunha identidade da que se poida tirar. E aquí, por suposto, apareceron nomes que nos levan ao Concello da Laracha. Non nos responde ninguén neste inmoble que se corresponde con ese enderezo que aparece nunha das cartas nesa vertedura en Culleredo. Dinnos dúas cousas, que esta tratábase ata hai pouco dunha vivenda ocupada. É clave este elemento. Polo que nos contan, a propietaria da casa tería habido limpar, despois de que marcharan eses presuntos ocupas, a véspera do día que pasa o lixo, que dinnos que é o martes, deixaría eses refugallos aquí, e é exactamente aquí onde se lle perde a pista. Como aparecen eses refugallos a 13 kilómetros? Moi boas tardes, imos chamar a vostede Ana, que é a propietaria da casa en cuestión, non si? Sí. Vostede, cando recupera a súa casa, procede a mesma a executar, a realizar unha limpeza, ¿non? Sí, yo lo que hice fue recoger todo porque no tenían pertenencias suyas ni nada, solamente había basura. Entonces yo lo que hice fue recoger toda esta basura, ponerla en los sacos y en Villamir hay un container y lo dejé allí un martes y me encuentro pues una llamada de la policía donde pues se encuentran esos restos allí en el sitio donde están. A policía avanzoulle a vostede se esta vertedura podelle traer a vostede, Ana, algún tipo de problema? Sí, una denuncia. Le digo que la voy a recoger igualmente, porque claro, al final ellos no tienen culpa, los autores de esas cartas no tienen la culpa porque la que recogí las cosas fui yo. Pero yo también dejo claro que lo dejé en un container. Despois de toda esta investigación, un misterio tamén para vostede, quen puido traelo aquí? No tengo ni idea.